Unha cousa, vosotros a nivel de lectura sentedes vos culpables ou coa lectura que face, co nivel de lectura que tedes ou máis ou menos resignados ou cal é a... Cero culpabilidade sinto neste momento da miña vida. Culpable, nada. Bueno, como podedes ver, isto é nada original e hoxe vamos a falar de libros. Javier Ramalleira desde Coruña. Eloi desde Madrid. Non é desde Barcelona, isto é nada original, un podcast no que lemos menos do que esperábamos, pero bueno, estamos trabajando en ello. Empezamos. Se queredes, podemos comentar cal é a vosa rutina de lectura e onde ledes ou cando ou de que maneira, esas cousas. Moi ben, pois xa que bueno, parece que teño unha rutina de lectura máis ou menos definida, e vou empezar eu. Eu leo entre semana, pois, cando me vou para a cama. Antes de dormir, se me vou para a cama cedo, podo ler unha hora. Se me aburre o libro, durmo antes. Se me entretén, podo quedar hasta as 2 da mañá lendo. E despois, os fines de semana, pois, depende. Se me quedo en Coruña, a tarde do domingo é un bon momento para ler. E se vou para casa, sí, tamén por aí cando me deito, así, se non salgo a tomar algo, cando vou para Foz. Ao final é eso, ao final do día é cando suelo sacar algo de tempo para ler. Pero falo en baches de media hora, polo menos, ou cousas así, non? Sí, hai veces que... Sí, se non saco media hora, non empezo. Se digo, boi, xa é moi tarde, maña teño que madrugar, pois xa non abro o libro ese día. Despois outra cousa é que cando estou fora por traballo ou cando vou de vacacións así, sempre levo un libro comigo, pero nunca o leo. Levo por pasear, pero aí sí que non saco nunca tempo para facerlle caso ao libro. Bueno, eso casi parece bueno, é decir, sobre todo nos viaxes de traballo, casi parece evidente, non? Unha cousa, iso que faz de ler antes de irte deitar, hai unha decisión consciente de non estar en internet ou non estar en Twitter ou algo por estilo, isto que se suele falar de apagar as pantallas e tal durante unha hora antes de dormirte, ou é unha cosa como é un momento que encontras simplemente? Non é consciente, sei, pero ahora que o dices é unha cousa que fago por instinto, que é un bon instinto. Non me plantei vou facer isto. Simplemente é o momento no que encontro tempo libre. É que unha das cousas que máis curiosidade me produce dos teus hábitos de lectura é saber hasta que punto é orgánico ou é, digamos, autoimposto. Ti como lees, non é? Eu pouco é a resposta. Eu Pouco é random ou pouco... pouco é decir, durante os últimos bueno, os anteriores 4 anos que eu estuvera en Coruña e Adriana vivía aquí en Barcelona, e viña esencialmente unha vez ao mes, pois aproveitaba os viaxes para ler. É dicir, ou as esperas dos avións, o momento do avión, etc. O que é o día de viaxe en sí era cando lía. É máis ou menos, é dicir, nun viaxe podes ler 3/4 de un libro e despois acabalo a semana seguinte, unha cousa así. Sempre lle daba como un empuxón aos libros que tiñan por aí pendientes de ler. Pero despois realmente non teño unha rutina establecida ou non a tuve unha vez que me vin a Barcelona, tamén é comprensiblemente, non, a parte de convivir, dormir todos os días acompañado e demais, pois realmente non ter, francamente, non ter lámpara no meña mesilla, que a única lámpara que temos da habitación, a única lámpara de mesilla que temos na habitación está do lado da Adriana, entonces por non andarlle dicindo que encende e que apague, pois a verdade é que non, este último ano leín esencialmente creo que 2 libros en momentos puntuales e completamente aleatorio.
Vale, pois xa sei un regalo que che podo facer para estimular os teus hábitos de lectura. A lámpara. Sin No, ter que buscar un tema en concreto. é todo moito máis complicado que a eso, Javier, porque eu non teño sería demasiado evidente decir, bueno, pues vou comprar unha camiseta e así polo menos leerei, pero non, porque unha camiseta unha lámpara, pero é que eu prefiero ter a mesa limpia de cousas e non ter o dermatoste que é unha lámpara en fin, son maniático aparte de moitas outras cousas, entonces Ou, bueno, dame a sensación de que, xa o falamos máis veces, pero ledes en físico sempre. sí, Sí, bueno, Tú realmente eso con bueno, sí. Kindle, ¿no? casi teño un Kindle, teño abandonado porque teño moito en físico pendiente de ler, pero tamén leo no Kindle. Eu teño decir, eu teño creo que son 2 motivos ou 3 motivos polos cuales leo sempre en físico. O primeiro é porque os libros físicamente gustan, entonces compros, entonces forzome a lelos. O segundo é porque se me poño realmente non teño ningún tipo de capacidade de concentración se me poño a ler en algo que teña conexión a internet. Incluso habitualmente leo reportaxes, creo que xa o teño dito no podcast, é unha cousa, pues, digamos, definitoria do personaxe, se queredes, que eu sou o que lee reportajes de Atlántico ou de Diatavist ou algo así, pero incluso eses cóstame, Dios se ayuda, a concentrarme en lelos e non acabar abrindo Twitter cada 5 minutos esencialmente sin darme conta. Pero Sí, xa moito me parece que a consigues min lelos comparado comigo. sí, Eu deso eso non leo nada. pásame moito a min. Eu son incapaz de ler un texto de 10.000 palabras nunha pantalla. Bueno, incapaz no, pero cóstame muchísimo máis. Eso sí que no Kindle leo algo mellor, nunha pantalla dun móvil ou no iPad sería incapaz. E no Kindle non me pasa o que lle pasa a Noé de non concentrarse con algo que ten acceso a internet porque o meu non o ten. O Claro, primer claro. modelo Sí, igual é que realmente eu acabo me convertindo nunha das persoas que non que lle gusta ir ao cine pola, sabes, a xente falaba da liturgia da sala a oscuras para ir ao cine e de darlle importancia do olor dos libros, o olor a libro novo e estas historias. A mí sempre me pareceu un gilipolletes, sempre me pareceu que un libro é un libro ou son as palabras que están escritas, léala nunha pantalla ou léala en papel e cunha película, pois, ao final podela ver no móvil ou vela nunha sala de cine e a historia que che van contar é a mesma e realmente todo o demais son, bueno, invencións ou pajas mentales e demais, ou invencións de xente que lle vai nos cartos venderche a súa moto de que é máis bonito ver a película no cine. Pero co que me encontro é que se leo algo en internet acabo en Twitter e se vexo Netflix na pantalla da televisión, pois estou co móvil buscando cousas na Wikipedia mentras tanto. É dicir, a única maneira de concentrarme en algo realmente pois é estar no cine porque che prohíben encender o móvil ou estar lendo un libro porque o libro non hai maneira de minimizar a pantalla do libro e abrir outra cousa mentras tanto. Estamos índonos na conversación, pero como é eso de que no cine che prohíben sacar o móvil? Como é iso? Home, no cine que eu sepa non che deixan non podes poñerte a mirar mentras tanto o móvil ou... non podes porque a luz da pantalla molesta e tal, pero Bueno, sí, non faino todo está Cristo. estrictamente prohibido. Faino, e non vedes que o fai todo Cristo? Xente, pois, con disimulo e intentando non molestar, sí que se saca e mira o móvil pois, Bueno, un minuto ou dous, vale, pero non ahora estás media hora en Twitter. Eu saco de Wikipedia. Eu no cine... Tú tiras de Wikipedia Sí. tiras de Wikipedia no cine. Sí. Estás aí vendo 1917 estás dicindo, ai, a ver como acabou esta batalla, vou mirar. Non fun ver 1917, pero sí que a última que fun que recordo de mirar bastante foi bueno, foi casi xa ao final. Bueno, teño mala memoria. Pero na de Érase unha vez en Hollywood sí recordo ter mirado, porque eu non sabía un pouco a historia. Por suerte mireina como tarde, cando xa pasara un pouco
Dixe, isto do lanzallamas non pode ser. Volvendo ao conto, o que tamén, igual, imaginades, se eu fago eso no cine, imaginadevos como leo tamén, non? Eu, que a verdad que cando leo salto inmediatamente, nin apuntar cousas, eu vou directamente, se algo me da lectura e vou mirar se algo me dá curiosidade ou que sea, e salgome sin ningún problema. E además, moi diferente a vosotros, eu leo, onde máis leo é no móvil. Leo en digamos, en tempos moi cortos, e o que me costa, de verdad, son ler os libros físicos. Porque, en parte, seguramente porque... Bueno, non sei, porque non leo na casa, basicamente. Na casa non leo. Leo nos tempos mortos da miña vida, basicamente. E sempre, a verdade é que tamén me pasa, sempre compite con ler outras cousas en internet. Unha cousa que é unha manía que teño lendo é que son incapaz de deixar un capítulo a mitad. E tú con ese método de lectura é que o tens que facer. Sí. É que chamás a lo de manías, eu realmente, si tuvese que ler de 5 minutos en 5 minutos, o mellor con media hora de diferencia entre un e outro, creo que cando me puxese a ler a terceira vez xa non me acordaría do que pasou a primeira. Pásame moito. Que foi normalmente teño que... media folla antes. No, igual que nos podcast moitas veces se deixo algo a medias, acabo reescoitando os últimos 3 minutos, vos lendo tamén o fago. Vou para atrás ata que algo faiga, vou para atrás un pouquiño ata que vexo que algo fai clic. É eficiente? No, en absoluto. É desesperante, porque a mí pareceríame así de... O seguinte paso é deixar tweets a medias. Pero sí, bueno, a verdade é que de feito, xa vos digo, o que atopo difícil ao final é ler físico, e canto máis gordo seña o libro, máis me costa levalo por aí. E por tanto, ao final pues... E tú, coa tua maneira de ler, eu podería chegar a entender, digamos, ler non ficción ou ensaios ou algo polo estilo, ou digamos, libros divulgativos, pero chegas a ler unha novela... É que igual está relacionado, pero que fai anos que non leo ficción. Pero lees libros ou lees artículos soltos, etcétera? Porque ler artículos soltos en intervalos de 5 minutos pues é asumible, pero lerme un libro enteiro de, o que seña, 10.000, o sea, 100 páginas... Faloche de libros, o sea, de libros, a verdade é que igual, xa non me acordo, pero creo que o último libro de ficción que lín foi de Martian, e lino antes de que salise a película. Como uns meses antes. Mirar solo o asunto, entre medias teño un Kindle, pero é un Kindle Fire, que se estou na casa teño conectado a Wi-Fi se quero. Pero bueno, a verdade é que non uso moito. Ao final acabo lendo no móvil, e de feito o da pantalla pequena non me resulta moi problemático tampouco. Para grafiquiños, esas cousas é bastante eso é algo incómodo, eso é verdade. Pero bueno. Pero sí, temos costumbres bastante distintas. Sí. Bastante contrarias. Temos Eloi, tía máis eu somos totalmente antítesis un do outro a forma de ler. Sí. E non é o chaotic neutral. Chaotic neutral. Que a pregunta que me sale ahora tamén é, bueno, xa entrando máis no tema, é dicir, como é a vosa dinámica para meter cousas na lista, ou comprades directamente, ou que facedes? Ou tedes varias listas? Aí sí que son errático no de meter as cousas na lista, porque a miña lista ao final non é unha pila física de libros que teño comprados e que fun comprando, pois eu se paso máis de 3 horas nun aeropuerto compro un libro. Viaxas moito. Non, bueno, últimamente menos, pero xa teño uns cuantos libros que comprei así e que quedaron moi abandonados porque durante os viaxes non leo. E non tes nada fora, non tes unha lista de libros que queres ler pero non compraches? No. Ou chamado de outra maneira, podrías chamarlle The Vault. Teño un carro da compra de Amazon con compras de libros de guardar para después
e teño en guardar para despois como 30 libros físicos Bueno, tamén. pero eso váleme. Que os teño para... cando compre algo, pois meto un libro tamén polo medio. Para non ter que facer un envío dun libro suelto. Pois mira, se eu fago algunha compra, añado cousas. E ti como fas, ti, para meter na lista? Te fas así tamén como Rama? Compras ou... Sí, é que, bueno, eu a todas estas creo que xa vai sendo hora un pouco de explicar de que lista falamos, ainda que, bueno, non estamos falando literalmente o sea, non estamos falando dunha lista metafórica de que libros nos interesa ler, ou polo menos Javier e máis eu non. Eu sí. Javier ten físicamente unha pila de libros á dereita do seu ordenador, porque os puxo hoxe ali para gravar, que son os 25 libros que se queren ler este ano. Pode ser? No, pero non hai tantos libros. Vou ter que comprar algo durante o 2020. Sí. O caso é, eu quería, puxo o meu objetivo de lectura, o ano pasado, en 2019, cheguei LIM 27. Entón dixen, bueno, pois vou redondear e vou a polos 30. Ese foi a primeira vez que me marquei un objetivo así de quero ler tantos nun ano, así algo ambicioso. Ambicioso, pero vamos, eu desde o meu punto de vista, eu que lín non cheguei a 5 libros seguro ano pasado, a posibilidade de que Javier se lese 30 resultoume, en fin, deume bastante envidia, máis que outra cousa de decir, joder, que ben organizado o meu primo, me cago en 10 que é capaz de lerse 30 libros nun ano. Entonces, teño lámpara na mesilla. Efectivamente. Entonces, cando nos lo contou, eu recuperei unha lista que teño escrita físicamente nun papeliño que metí na miña carteira. Teño tamén escrito no blog, pero podo explicar. Fai probablemente uns 5 anos, despois de unhas vacacións de Navidad ou unhos época de regalos de Navidad / cumpleanos que son a vez, e de que me chegasen algunhas compras en paquetes separados que fixera por internet anterior, que non me dera moita conta, pois encontreime con unha pila de libros na casa, de libros novos recén comprados, uns 10 ou 12. Entón dixen, joder, pois vou realmente a saber cantos libros levo comprados na miña vida, aos cuales despois, porque tuve un capricho, cantos libros teño, aos cuales non lle fixen caso. Entonces aí naceu unha lista original de unhos, naquel momento, 15 libros ou algo por estilo, e esa lista fon lendo algún, fon comprando outros, non son os mesmos que eran, pero esa lista continúa ahora. Teño na carteira metida, porque todo isto dunha maneira un tanto ridícula, reconoce, pero bueno, como motivación para non comprar máis libros sin darme conta, digamos, para non ter máis, cal é a palabra, por impulso, para non, como motivación para non comprar máis libros dunha maneira impulsiva, pois dixen, voume meter a lista esta na carteira, na sitio dos billetes. Entonces, no caso hipotético de que chegue a unha librería e encontre un libro que me apetece porque ten unha portada bonita, me autoconvenza de que sí, este vou no ler porque me parece interesante, e chega o momento de estar diante do paisano e pagar, pois abrirei a carteira, encontrarei a lista de libros que teño na casa sin ler e direi, no, lo siento, teño demasiados na casa, sinto moito polo teu negocio que probablemente non lle vai tan ben como debería, pero isto vai ser un contos interruptos, pois vou deixalo onde está. Entonces, os libros que están na miña lista, bueno, a todas estas, a historia que cando Javier nos dixo que iba a ler 30 libros, eu mirei na miña carteira, vin que había unha lista na cuales quedaban unhos 17, unha cousa así, libros sin ler, e dixenme, joder, pois se Javier era capaz de ler 30, eu ben serei capaz de ler esencialmente a mitad. Entonces, a lista de libros que teño eu, que vos teño compartido, que vos teño enseñado, pois son libros que levo comprados desde 2006, algúns, de que hasta xaneiro de 2020, os 5 últimos, e que basicamente pois foron vindo cada un de un sitio, pero son libros que comprei nun momento por un capricho e que despois quedaron sin ler durante anos. E esa é a miña lista. É lista, polo que vexo, é lista e pila á vez.
Sí, correcto. Era unha, eu chamei, sí, tiña a lista na carteira, moitos libros igual os tiña en Lugo ou na casa da aldea, ou tiña os desperdigados por aí. E agora aproveitei as navidades para xuntarmos todos e teños todos encima da mesita de noche ocupando o espacio que debería ocupar unha lámpara intimidándome bastante, a decir verdad. E agora xa un lista e pila física, ambas cousas á vez. Teño que dicir que dame a sensación, xa tal como empezaches a falar, que a primeira pregunta que nos fixeches, sei que non a editas, foi sobre a presión de leer. E dame a sensación de que todo isto está é como construir máis presión todavía. Sí, é completamente enfermizo, eu reconoce. No, pero é unha forma de motivarte para chegar a ler os 17 no ano. A mí parece razonable. Este capítulo é un capítulo automotivacional. E tú que, Eloi? Tú non tes ningún tipo de iniciativa, proxecto personal, challenge de Goodreads, ni nada por el estilo de cantos libros pretendes ler? A verdade que non. A verdade que non, porque xa como teño a sensación que xa pasei por eso e houve moitos libros que tuveron aí como en lista de lectura non triunfei e despois Pero, pues, simplemente é unha lista, Eloi, perdona que te interrumpa, de interésame, quero compralo, ou de libros que xa tes descargados, comprados ou que pues seña, e que moita están mezcla. pendientes de ler. É moita mezcla, fíjate. Hai algúns que hai algún que teño, imagínate, descargado en PDF desde antes de 2010. Hai algún que teño comprado e basicamente comprado pero en electrónico, entonces está aí na miña biblioteca do Kindle. Hai outros que teño en Amazon despois listas de deseos. Teño unha general e despois teño dous máis que son listas de libros que están na biblioteca da UDC. UDC é a Universidade da Coruña para que non conoza as siglas. Que, por certo, recomendo a todo o mundo que este escoitando que seña exalumno da UDC que se anime a facerse usuario externo, que está moi ben. Bueno, está moi ben o servicio, están os libros ali, hai moitos que a xente non lee, están ali sentíndose solos. Por resumir, teño os libros comprados electrónicamente que están na biblioteca do Kindle. Están os libros, a lista de deseos de Amazon, que basicamente, pues, cando vexo un libro por aí que en calquer sitio que me pode interesar en algún momento, meto na lista, normalmente non os compro directamente, aínda que miro sempre se están na UDC primeiro, electrónicamente, non? Se están na UDC, pois van para outra lista. Que ocorre? Que a realidade, como xa vos acabo de comentar, as miñas rutinas de lectura penalizan moito os libros físicos, e entonces ao final desas dúas listas acabo lendo bastante menos. Entonces, pero esas listas siguen medrando a día de hoxe ou sí. eres máis reacio a meter libros nelas? Non. O coste de meter libros na lista é cero. Coste cero, evidentemente. Sí. Meto cousas que me recomenda a xente sin ver a sinopsis. Non se molesta ter aí... Teño 150 libros que me apetecería ler. Non teño tantos. Están aí. É unha pregunta curiosa que fai Javier, que ten cantos podcasts estás suscritos e que non tes por ler, Javier? No. Mira, por exemplo, ahora na lista, na pequena recopilación que fixen, porque como non teño unha lista sola, ¿no? Pois sálenme que teño 25. Aínda que sei que algún deles me levaría a ler probablemente algún outro libro do mesmo autor, esas cousas, pero bueno, non son centos de libros para nada. Eloi, sabes canto liches nun ano? No. Tes algún tipo de control, unha lista ou un sitio onde os apuntes ou algo? No. Además, eu fíome pouco, o sea, ao final o calendario gregoriano para estas cousas non utilizo, a verdad. Non sei, igual que cando falamos no algún dos últimos capítulos de Podcast Kelling, é que me costame saber se os empecéi en 2019. Eu sei no porque bueno, tiña unha cuenta en Goodreads que a tiña abandonada
e dixe no 2019, mira, pois vou borrala, poñer todo a cero, toda esta basurilla que tiña empezada no Kindle ou no móvil ou tal, porque houve unha época en que leía no móvil tamén. Isto vou cerrar todo e vou empezar. E vou levar un control do que leo cada ano e nese momento pois tiña uns cuantos libros físicos que foron medrando tamén. Eso foi o que lín no 2019 e o que estou lendo agora no 20 tamén. A forma, antes non teño nin idea do que lía ou non lía. Eu teño a impresión de que pasei uns cuantos anos da miña vida no que lía moi pouco, xa o que son libros largos. Lía cousas de internet, artículos, tal, pero un texto de 10.000, 20.000 páginas, de 100, xa de 20.000 palabras, esperemos. Sí. De ficción ou de non ficción, eu penso que pasei unha laguna de varios anos sin lerlo. O ano pasado dixen, vou usar Goodreads para volver a crearme un hábito de lectura. E foi o que fixe. Isto non sabíamos cando gravábamos, pero sabémoslo cando editamos. Nada original está en Podgalego. podgalego.agora.gal. É que teña algunha pregunta, porque basicamente isto ten máis que ver coa imagen que tiña dos hábitos de Javier anteriormente. Eu estuve vivindo con Javier, non sei canto foi, 6 meses igual, a finales de 2018. Eso sorprendeume, pues, que antes incluso desto que dice de non ter un hábito de lectura, realmente cando vivíamos xuntos Javier tiña un hábito de lectura, de decir, bueno, vou eso, a mellor ás 10:30 ou ás 11, unha cosa así, voume á cama que vou ler un pouco. Sí. É que, bueno, recordo máis como que foi unha cousa como a decisión foi eso, aproveitando o principio do ano, no 2019, todo o rollo este. Pero sí que xa se le iba masticando desde un tempo atrás a idea de que quero ler máis e quero ler en formato físico e tal. O sea, eses meses que convivimos xa estaba empezando a ler máis. Estaba empezando pero estaba lendo sin levar un control ningún de teño tantos libros pendientes, teño tantos que me quero ler ou lín tantos en este período. Eu un pouco o que che pasou foi que como suele pasar, non, un internamente ten os seus procesos e pensa que ou sabe que está levando as cousas un pouco manga por hombro e despois de cara ao exterior pues dá unha imagen de ter as cousas moito máis controladas ou de ser moito máis organizado. Eu quedarme coa imagen mental de que Javier pues tiña un hábito de lectura moi organizado e despois o que sei, ano e medio despois de eso, agora preséntanos a idea de que ten un challenge de Goodreads para lerse 30 libros no ano, e ademais non só eso, sino, e isto foi un pouco que me chamou a atención, que os libros están casi uniformemente distribuídos entre libros en galego, portugués, libros en inglés e libros en castellano e libros de escritoras de escritores e incluso non sei se hasta libros de non ficción ou ficción. Non digo que seña todo 50% ou tal, porque eso levaría un tetris de combinacións que probablemente te acabaría levando a ler libros que non te interesan solo para cumplir cuotas, pero pareceu-me que tiñas organizado e que tiñas feito un esforzo consciente en escoller a quen ler. No, para nada. Eso foi totalmente orgánico de quedarme agora ca pila de libros que teño pendientes, botei un ollo cando a escribín e dixen, joder, a verdad que se reparte bastante. Entonces, cando estaba cos 24, 25 libros a finales de noviembro do ano pasado, que levaba lidos no 2019, dixo, vou poñerme po ano que ven 30, e xa que son 30, como leo eso en 3 idiomas, en gallego, en castellano e en inglés, pois podo poñer 10 de CD. Entón, en que máis maneiras hai de clasificar os libros? Ficción ou non ficción? 50-50. E homes, mulleres e autores tamén, 50-50. Más ou menos, os libros que teño pendientes cumplen ese porcentaje, non perfectamente, pero non estaba planificado. Que pasa? Sí. Que se agora aí na lista non hai 30 libros.
O sea, non me chega para acabar o ano. Igual me teño que comprar algún adrede que cumpla ciertos criterios para poder acabar. O de distinguir entre homes e mulleres, primeiro, non é nada progresista, porque o género é un espectro. E segundo que puxeno por eso. Empecé polos idiomas. Entón foi un pouco de vamos a redondealo, buscar a tres patas do gato. E foi tamén porque unha rapaza que sigo en Twitter tuvo durante, moito tempo, máis dun ano seguro, que esa sí que seguía en Twitter, en Goodreads, lendo solo mulleres. Suéname esa historia. Quen A era? Shakespeare, non? Sí. Sí. Pronuncialo. Non me parece algo nin que os libros telos que ler polo que che interese. Non, Sí, non hai que cumplir bastante cuotas. teño con ler Isto non é a lista libros. dun partido político. Isto é o de sempre, é dicir, leíme 5 libros no ano 2019, bastante teño con que me interesen os libros como para encima andarme censurando libros que ler porque non me cumpre unha cuota, non? Pero realmente ao final, a pouco que intentas justificar a decisión de ler un ou outro, acabas caendo no mesmo discurso de non justificar cuotas é dicir, entendo que ao final o que eu leo ou deixe de ler, pois importa a mí a pouco máis, non é... Sí, correcto. O de poñelos en cuotas foi simplemente porque xa que iba a ler 30 e leo en 3 idiomas, cae de caixón, 10 de 10. Soliu todo de aí. Pero non era un... E non o vou cumplir, pero non me pasa nada. Hasta certo punto compro, e non o compro á vez, e non sei que opinar ao respecto. Non teño unha opinión formada ao respecto da idea de establecer cuotas de lectura. Teño escoitado a xente, pois precisamente Linda Holmes, a de Pop Culture Happy Hour, establecese cotas de lectura, de vou a ler mulleres nativas americanas, non tanto numéricamente de que señan un 50%, pero si vou ler máis do que leí hasta ahora ou algo por estilo, non cotas, pero certos obxectivos. Eu máis que nada nunca me ven capaz de facelo, entonces nunca o fixen, pero non sabía cal era un pouco a túa lógica. Botei ahora a conta dos autores home ou muller que tiña na lista e non está tan repartido como pensaba. Son 17 homes, 9 mulleres. Esos son os libros que tiña pendientes cando fixen a lista. A famosa ratio do 30%, non? De que a partir dun 30% de mulleres ou de algún tipo de minoría empezamos a pensar que, bueno, máis ou menos debe de ser un 50%, está todo bastante igualado. Pero, en cambio, ves, na literatura, en general, tanto de ficción como de no ficción, ou, en general, as mulleres, históricamente, sobre todo tú que lees 19, 17, neses siglos as mulleres moi pouquiñas escribían. Claro que hai un sesgo, hai un par de sesgos aí que fan a cousa un pouco difícil, ¿no? Penso eu, sobre todo se leves libros clásicos, hai o sesgo da sociedade que había cando se escribiron. E eu tamén, agora vai parecer que me quero justificar a min, pero teño a sensación de que tamén os libros de non ficción, canto máis se acerquen a libros técnicos, ao final tamén beben do sesgo de que na academia, se queredes, ou en según que entornos, sí, desde logo, se te vas a poñer a ler libros técnicos de ingeniería ou de informática que son o teu, pues hai un... Pero nin tanto, o sea, nin indo a isto, no, pero libros estilo destes libros deste que son moi bestseller de aeropuerto, de eu que sei, pois o Capital de Piketty, esas cousas. No Valharari e estas cousas. Sí, ou que ao final son os escritores son profesores de universidade. Aí hai un sesgo tamén en que realmente hai menos mulleres, se queres a barreira de entrada para estar nunha situación na que podes ser candidato a ter un libro que seña suficientemente famoso ou medio bestseller como para que eu me entere, pois a realidade é que as mulleres aínda hoxe o teñen máis difícil, non? Entonces, pareceme que era justificar de que a miña lista só tiña unha muller de 26, creo. Claro, pois precisamente cando se
si empezas con ese discurso, que non digo que seña falso nin que seña tal, a verdade é que non o sei realmente. Se empezas con eso, o seguinte paso lógico é decir, si considero que é beneficioso que haya máis mulleres escritoras, entonces debería leer máis mulleres escritoras para que as mulleres escritoras teñan máis éxito e entonces haya máis mulleres na capacidade ou na posición de poder dedicarse a facer libros de Malcolm Gladwell, non? É casi un paso lógico Sí. si empezas por aí. Que eu tampouco sei se realmente é así ou non. Pero o que fai unha persona, o sea, Sí, de forma privada, se non lle das publicidade e tal, non ten ningún efecto. De aí que estemos falando desto no podcast, Xa, entonces. pero no, Cando efecto, teñamos unha pero bueno, audiencia moi numerosa, teremos que empezar a preocuparnos por estas cousas. eu teño curiosidade polo tema porque non sei que pensar. Esperaba que tú o tuveses máis pensado e me dixeses algo, non sei. Sí que é un tema no que teño pensado algo, pero pensado algo sin facer nada en concreto, porque ben vedes que os 30 libros, os 20 libros que teño que ler, pois non cumplen ningún tipo de cuota, non hai ningún en gallego, creo, Eses libros comprounos o Noé do 2003. What's bringing us joy lately, Javier? Pois o que hábilmente metín na lista 10 minutos antes de empezar a gravar é que estuve escoitando últimamente o disco I Disagree de Poppy, que é unha artista que conocín a semana pasada en All Songs Considered. Poppy é unha artista que xoga co que xogan a súa generación, ca mezcla de géneros musicales e ca ruptura de estereotipos. Que nese sentido é un pouco como Billie Eilish ou como Lil Nas X. Pero esta mete ritmos metaleros, entonces gústame que poda contaminar con un pouco de metal o novo pop que surge a partir de agora. Que sigan, que larga vida as baterías e as guitarras eléctricas. A chavala Poppy naceu en YouTube, basicamente. Era eso, pues iba unha especie de personalidade como se fose un androide tal. Claro, agora creo que é outro rollo, que cambiou de estilo, creo. Porque polo que se escoita, non lle vi nunca ningún vídeo nada, pero polo que escoitei do disco anterior, que puxe unha canción e quiteino, e quedome con I Disagree. Perfecto. E quedome incluso con algún vídeo de reacción a Concrete de Poppy por un cantante de metal, que é moi curioso o vídeo que queda o tío flipando, basicamente. Queres decir que o vídeo é metalero tradicional reacts to Poppy? Sí, básicamente. Vale. Metalero tradicional, pero bueno, é da mesma generación. O sea, non é como se lle poso vídeo a Alice Cooper, por exemplo. Xa. É que Poppy xogaba moito, en principio e en final. Poppy é unha cantante no mundo real, existe unha persona, pero xogaba moito ao principio da súa carreira, polo menos, coa idea de que en realidad era unha cantante virtual, como se chama a cantante esta japonesa que en realidad é un... Sí, sei cal dices, non sei o nome. Non sei como se chama. Que despois sempre dicen que é a compositora da música de Skyrim e tal, porque a xente a que cancelan, que dicen isto tamén o fixo ela, non me acordo como se chama. Bueno, pois Poppy xogaba coa idea de que era unha cantante virtual, unha simulación ou algo polo estilo, e que non existía en realidad. Non sei se agora xa, como dices, na nova discográfica ou no novo disco, se xa dixo de... Vai facer gira no mundo real. No mundo real. Sí, Algúnha canción en concreto do disco, entonces, I Disagree? Ou eso era o nome do disco? O Concrete. Concrete foi a primeira canción do disco e creo que foi o primer single tamén. É unha canción moi... tedes que ver o vídeo, é moi bizarro. Incluso vou poñer na conversación de Skype e despois na show notes. Ese é máis o de
músico reacts to agree ou to concrete, entonces. Eloi, tú ainda non tes ningún What's Making You Happy, non? Vou sacar que eu esta semana estuve en, bueno, vosotros xa sabedes, pero estuve en Dubai por traballo, non? Supoxo que non vos sorprenderá que unha conversación moi repetida de todo a artificialidade de Dubai, que podes comprar cos cartos e que non, esas cousas. Bueno, pareceme curioso, bueno, e anecdótico á vez, que íbamos no taxi, iba meu jefe dicindo que unha das cousas que non podías comprar era a felicidade, por moito que quixeras, non? E cando nos dimos conta, íbamos por Happiness Street, que era unha boa autopista de 5 carriles para cada lado. Bueno, de feito o meu jefe puxo de estado no seu WhatsApp, ten aí ese Happiness Street. Bueno, durante uns segundos fíxome happy esa coincidencia. Bueno, pois como diría a Poppy, bury me 6 feet deep, cover me in concrete, turn me into a street. Mira que Happiness Street, claramente. O que me está dando alegría últimamente, o que me está poniendo feliz, ver en YouTube pirateados, pero bueno, que vamos a hacer, capítulos bellos de un programa que se chama Only Connect, un programa da BBC, que é un programa cultural, un quiz show cultural. Son dous grupos de 3 personas que compiten para, bueno, unha especie de un trivial, unha cosa así. Entonces, a particularidade que ten é que é absolutamente brutalmente difícil. Dunha maneira que un pensaría que non merece a pena que fagan o programa de televisión se naide vai na casa, vai que este xogando, vai a ser capaz de adivinar a resposta antes de que a digan os concursantes. Os concursantes son xente excepcionalmente boa no seu, preparados, doctorados universitarios, etcétera, que se acaban xuntando exclusivamente para presentarse a este programa. Entonces acaban sacando as respuestas, pero o público general, digamos, a famosa señora de Cuenca das series españolas, pues quedarase mirando e dicindo, pero cal por qué, de onde sacou eso? Entonces, para darvos un exemplo, o programa consiste en conectar catro fenómenos, catro cousas, non? Ten unha variedade ou unha variante, unha fase que danche 3 opcións e tú tens que dar cal é a cuarta nunha serie. Entonces, as 3 primeiras opcións son 36 escondido, 18 vago e 10 novo. E con eso, os concursantes, de feito, se o sacan con dúas, tenen máis puntuación que se sacan coas necesitando as 3, pero isto é unha serie, con esos concursantes, por un punto, tenen que sacar cal sería o cuarto elemento desa serie. Repito vos os 3 primeiros, sí, para ver se vos iluminades. 36 escondido, 18 vago e 10 novo. A ver se sabedes cal é o cuarto. Pois eu creo que vou pasar, Tú tes algunha idea? Pois a miña mente iba para co dos números primeiro. Sí. Entonces, claro, pues o 680, entonces como que algo por aí o número igual salía, pero a dos palabras tenme totalmente aparte, despistado. Esto era en inglés, ¿no? As palabras supoño que non serían... Sí, pero bueno, que se traduciu é que foi traducido por min e era completamente traducible, non perdedes nada por escutar en gallego. Pois despois de ver estas pistas durante menos de un minuto, un dos concursantes deulle ao pulsador e dixo 2 sol, que era a resposta correcta. E ainda non sabedes por qué, non? O 2 no 2 sol.
ao mellor sabendo eu creo que sabendo a resposta é máis fácil. Bueno, é completamente imposible. 36, o elemento 36 é o criptón. Criptón ven de criptos ou algo polo estilo, que significa como Hostia. criptología e demais Hostia. escondido. Argón, pira de Argos ou algo así, que é vago, é o elemento 18. O elemento 10 xa é máis sacable en neón, que evidentemente ven de Neos novo, e o elemento 2 é o helio, vendo, Helio, no, sí. o helio que ven do Sol. Entonces era simplemente subindo na tabla periódica os gases nobles. Estas son as clases de preguntas que hai neste programa. Estou me aficionando moito a él, evidentemente non saco ningún, pero a verdade é que Pues aí telo... Encántache poñerte deberes difíciles, non é?